na exposición Botarse ao monte? Imos ver todo o que traballaron neste curso. Por exemplo, a clase Sorrisos. Mostraranos quen vive aí. A aula azul tirouse ao monte e mostraranos todo o que fixeron. Sí, a aula dos héroes e heroínas farán unha exposición de arte no monte. Tamén os exploradores e exploradoras de primeiro amosarannos todos os seus descubrimentos. E cos de segundo descubriremos que hai baixo a terra, as formigas. Cos nenos e nenas de terceiro veremos os 4 superelementos da natureza: aves, flora, rochas, minerais e insectos. Cos de cuarto aprenderemos a reciclar papel. Os de quinto ensinaránnos a orientarnos coa rosa dos ventos. Os de sexto mostraranos todas as súas construcións. Non vos esquezades! No Monte da Toxa Dende o mércores 9 Ao domingo 13 de xuño. esperamos! esperamos vos.